A Semana Santa lucense estréase como festa de interese turístico galego. Coincide ademais cando se cumpren 350 anos da ofrenda do antigo Reino de Galicia ao Santísimo. Todo isto fai que sexa unha Semana Santa especial na que a principal novidade será a representación da Paixón de Cristo que se fará o 12 de abril. A representar dende o momento do Sanedrín hasta os últimos momentos da Pasión se fará tanto na praza aquí no atrio da Catedral, aí producirase o prendimento de Cristo e despois as outras estacións, as outras representacións xa irán dentro da Catedral, terminando no claustro toda a parte da crucifixión, desencravo, etc. etc. A programación xa comeza o sábado día 6 cun concerto de música sacra na Catedral. O vicario xeral da diócese quixo destacar a importancia de Lugo como cidade do sacramento. A ver se aparece o seu nome que se recoñeza a nivel de España e mundial como cidade do sacramento, porque é bon para todos. O programa de man deste ano fíxose nun formato máis manexable. As fotos e o cartel son obra un ano máis do fotógrafo Eduardo Ochoa.